Bueno, vamos entrando. Benvida, Mariña. Mariña, estamos encantadas de terte aquí hoxe. Moitas gracias por acercarte aquí ahora. De nada, por favor, para mí é un placer. Bueno, imos empezar coa pregunta máis complicada. Quen é Mariña Gaimunde? Pois Mariña Gaimunde é unha rapaza que sempre disfrutou de Viveiro, sempre colaborou con todo o que tiña que ver con Viveiro, todas as actividades, todas as asociacións que leva Viveiro no corazón. Por iso, pois, nun momento dado, alguén me dixo de meterme desto na política. Mariña Gaimunde pois, chegou a ser concelleira, chegou a ser senadora, chegou a ser xefa territorial de educación, chegou a ser directora territorial de Mar. E agora, alcaldesa de Viveiro. Bueno, Mariña, que recordos gardas da tua infancia en Viveiro? Pois recordos maravillosos. Un Viveiro que era en conxunto, non había casi coches, todo peatonal, temos a grande sorte de que Viveiro peatonal e disfrutamos das rúas, das prazas, disfrutamos das praias, todo é próximo, todos nos coñecíamos, que realmente era bastante máis pequeno do que hoxe, non? Medrou moito en poboación e, por suposto, tamén en distancias, non? Pero era un Viveiro moi cómodo e por iso todos estábamos en comunión e todos nos coñecíamos e, bueno, en canto a festas, familia, os recordos son inmellorables. Que recordas desa etapa? Que persoas son as que te marcaron na túa infancia? Por suposto que meus pais, acórdome moito da miña avoa Flora. Eu tiña un comercio, tiñan 3 comercios na Praza Maior, eu acostumaba a estar moito tempo a carón dela, tiña unha pequena mercería, eses recordos que tes de pequena, non? Coa tua avoa ali recollendo e falando coa xente, ela moi faladora, era unha típica muller galega, das que xa falaban galego, cando hoxe en día, bueno, pois algún ten que impostalo, non? Ese recordo que teño dela, a sapiencia, a sabiduría popular que ela demostraba día a día coas súas cousas, como diría Castelao, non? Sí que me acordo moito dela, marcoume moito. E como eras no colexio? Tes todavía algún sono de nena que aínda conserves a día de hoxe? Bueno, era soñadora, como son a día de hoxe, non? Eu intento sempre ir a máis e a mellor. Pero non só eu, sino tamén os que me rodean e, por suposto, bueno, pues, como teño vocación de servicio público, pois non pode ser de outro xeito que queira o mellor para Viveiro, neste caso, non? Que é o que me toca facer desta volta. E de adolescente xa tiñas vocación política? Non tiña vocación política, pensaba noutras cousas que non tiñan nada que ver na política, nas que pensamos todos cando temos 15 anos, non? Sí. Que son os mozos, e pasalo ben, e disfrutar. Non tiña vocación política, a única vocación que tiña era de artista, que sempre sí que tiven no meu ADN, non iba esa premisa, pero, bueno, evidentemente non política, nunca pensei ser política. É que eres profesora de debuxo, non? Sí, por suposto, son profesora de debuxo. De onde ven? Porque dis que che ven no ADN? Sí, meu pai, por eso digo do ADN, foi profesor de debuxo no Instituto Vilar Ponte. Del aprendín moitas cousas, el aprendeume a debuxar, a pintar, era un gran artista, aparte de ser un bon pai, non? E del sí que teño tamén un bo recordo que sempre tiña esa paciencia, non? Que tiña un pai por un lado e un profesor por outro para desenrolar o que finalmente poden desenrolar, que era unha profesión, non? Neste caso, tiven sempre a inquedanza de facer belas artes. Eu, antes de facer Belas Artes, fixen outra... Non había en Galicia a carreira de Belas Artes, pero... Onde estudiaches? Estudiei en Pontevedra. Pero antes de facer Belas Artes, fixen... Daquela chamábase Magisterio, hoxe chamase Formación do Profesorado.
por ciencias. Fixen un pouco de todo, Sí, estive ¿no? nas tres universidades. Bueno, fixen magisterio antes de facer Belas Artes, porque eu tiña aí. Eso era o meu obxectivo, e como era un obxectivo, eu sempre trato de ir a por el. Moi ben. E sigues a día de hoxe cultivando a túa vena artística? Pois sí, doulle a todo. Doulle a brocha gorda, doulle a brocha fina. Jolín. Doulle un pouco a todo. Ahora sí que teño menos tempo. Claro. Últimamente tamén é certo que me gustan moito os grandes formatos, a pintura expresionista, porque Bueno. vai moito co carácter de cada un, non? Eu son bastante expresionista nese sentido. E gústame as pinceladas grandes, os lenzos grandes que me permiten a min expresarme. Xa. Como vivo nun piso, pois cada día o espacio é máis pequeno. E como todo artista tamén se ten que adaptar o que ten, e incluso hai algún artista que se tiña que adaptar hasta nos colores da súa paleta, nun momento difíciles da súa vida, non? Como Sí. foron moitos grandes artistas. Bueno, pois eu dediqueime últimamente a facer acuarela, porque era un formato moito máis pequeno, máis dócil, máis fácil, e bueno, sempre que podo, pois fago algunha que outra bosquexo, non? Bueno, sí, é unha boa forma de descansar tamén, non? Sí, Sobre todo de descansar. de desconectar. Exacto. Sí. E bueno, volvendo a Viveiro, non podemos mencionar Viveiros sin deixar de falar da Semana Santa. Tú tamén estás como moi vinculada á Semana Santa, si nos podes decir como vives e si formas parte dunha hermandad, creo. Eu creo que non hai persoa en Viveiro que non esteña vinculada coa Semana Xa. Santa, non? De algún ou de outro xeito, algúns levamos tamén esa peza, non, dentro de nós. Meu avó, un dos meus avós, o que foi alcalde, non, o outro, foi o primeiro irmán maior dunha das cofradías, que é a Hermandade do Prendemento, que eu sempre levo. Moi ben. Bueno, por tradición familiar, tamén é certo que eu formei parte desa directiva da Hermandade do Prendemento de hai anos. Sigo, non podo colaborar o que poidera, cada vez menos, evidentemente, pero sí que esta Semana Santa aínda desfilei con eles presidindo a miña procesión, porque é o meu paso, porque sempre é algo que levas no corazón, non? E como definirías a Semana Santa para alguén que realmente non é de Viveiro e non coñece a Semana Santa, non entende por que hai tanto sentimento por ela? Por moitas circunstancias. Unha dela era a relixiosa. A parte relixiosa non a podemos esquecer, porque realmente a Semana Santa é a semana en sí, é unha semana maior, hai actos litúrxicos e hai os desfiles procesionais. O máis impactante e espectacular son os desfiles procesionais, que antes eran moito máis austeros, e agora, con esta competencia sana que hai entre cofradías, pois xa se foron enriquecendo, ampliaron dos pasos, ampliando as procesións, e bueno, pois temos a Semana Santa que temos, que é unha declaración de interese turístico internacional, non? Pero iso, eu creo que a Semana Santa todo o mundo que vai a Viveiro a vive desde o punto de vista turístico, pero sin esquecer, eu sempre insisto, o carácter relixioso, e por suposto para os viveirenses o carácter tradicional, porque para nós é unha tradición, non? Baixar o Domingo de Ramos, e despois ver as procesións, e logo estar coa familia, porque é un momento do ano, xunto co de Nadal, que estamos todas as familias en Viveiro. Eso creo que forma parte de nós, non? Sí, Unha cita señalada. Bueno, mencionaches antes ao teu avó, tamén mencionaches ao teu pai, falaches deles durante o teu discurso de investidura. Que valores dirías que che transmitiron que todavía representes a día de hoy? Respeto, sobre todo respeto, polos que non pensan como a ti. Traballo, porque hai que traballar, o que non traballa, pois evidentemente non ten o pan para levar a súa xente, non? E sobre todo esforzo. Esforzo, porque non hai, ninguén regala nada. Tú tes que esforzar para conseguir as cousas, non? E a base de traballo, esforzo e constancia,
e levantarte unha vez que caes, volver a levantarte, porque iso é moi importante, porque non todo na vida é sempre color de rosa, non? Pero, sobre todo, neso sí que me deixaron unha fonda pegada. Tratar de recuperarte cando as cousas non van ben, e así, seguir e completar ata acadar o teu obxectivo. Pois sí. Moi ben. E contanos máis sobre o teu avó. Que pegada deixou en Viveiro? Porque foi alcalde, estuvo tamén ligado ao casino. Si nos podes contar. Sí. Pois ligado a moitas cousas, o casino, alcalde, sobre todo as festas. Era moi antroideiro, era tremendo, era un avó maravilloso, solo compartía con nosotros moita. Eu iba disfrazada con el, íbamos todos os netos, acórdome dun ano especialmente que ele iba de Blancanieves e nós os 7 netos de bonitos. Que guai, o sea, que simpático. Sí. Aquela foto era preciosa, Para ¿no? marcar, non? E levámonos a todos os sitios, disfrutaba con nós. O meu avó que era un home popular, un home de xente, de bar, de rúa, e da casa tamén, pero paraba máis na rúa que na casa, porque todo o mundo o quería, todo o mundo ten un bo recordo, que é difícil de expresar hoxe en día eso de calquera político, de algún, co que está correndo hoxe en día, pero sí que era un home de vila, un home popular. Hoxe ser político é profesión de riesgo, non? Totalmente, en todos os sentidos. Bueno, despois afondamos máis nese tema, a ver que nos contas. Bueno, tamén vemos moito nas túas redes a túa filla e a túa irmá. Que significa para ti a familia neste momento? Significa todo, porque sin o apoio da familia non podes chegar a donde estou eu, desde logo non podería chegar. A donde estiven tampouco podería chegar. Eu recordo cando estive no Senado, que eran uns momentos difíciles, eu acababa de ter o meu fillo, o meu fillo, bueno, tuvo aí unha pequena complicación médica, non? Eu deixaba o meu fillo para ir traballar, pero con miña nai. Se eu non tuvera miña nai e meu pai, pois non podía traballar. Xa, tes dous fillos, non? Claro, teño dous, unha nena e un neno. Sin eles non sería o que son. Están orgullosos da súa mamá alcaldesa? Pois sí, mira, miña nai está moito, meu pai estaría, pero desgraciadamente morreu 3 meses antes das eleccións. Jolín. Vaya. El sí que era o meu apoio forte, non? Porque sempre me fiei moito do que me decía, sempre fun ou quixen ser, non? Un orgullo para él. Xa. Bueno, mantes un bo recordo, polo menos. Conseguimos emocionar a María. Sí. Bueno, por algo moi bonito. Ojalá estuviera aquí. Sí. Bueno, contanos, que deixaches de lado por entrar na política? Ao final deixalo todo, porque realmente as horas do día non nos dan. Tamén deixas moitos amigos polo camiño, porque hai xente que entende que defendas unhas ideas e outros non o entenden, non? Bueno, efectivamente, despois para esta pensar e dices que non eran tan amigos, non? Pero sí que é certo que cando entras defendes unha posición, pois non a todo o mundo lle gusta, porque non todos estamos de acordo, e despois, claro, eu falaba ao principio do respeto, que para mí é imprescindible. Se houvese respeto, pois non pasarían estas cousas. As diferencias de opinións sempre as houbo, sempre as vai haber, pero cando se perde o respeto e os valores e a honorabilidade, non, pois a sociedade pois estará cada vez máis deteriorada e deixará de ser sociedade. Profunda reflexión. Pois sí, dá para pensar. Bueno, volvendo un pouco, que xa o comentamos antes, no 2008 convertécheste en senadora da provincia de Lugo. Como viviches ese momento? Que foi para ti? Que marcou? A primeira muller. Ademais, iba a dicir, a primeira muller. Bueno, para min foi un salto fantástico, pero sí que me daba un pouco de vértigo, non? Eu recordo o primeiro día que xa cando fun nas eleccións como senadora, pareime a pensar e digo, pero eu valgo para eso. Claro, todo descoñecido, non? Sempre pensas que non é
non é para ti, ou que tes medo a facelo mal, porque eu sempre trato de prepararme, ou tratei sempre, recordo cando iba ás clases, sempre tes que ir preparada a todo o que te pregunten os rapaces, porque moitas veces algún sabe máis que a ti, entón, claro, iso é un pouco vergoñento, non? Entón, estudias, preparas. E claro, eu iba ao Senado, para min o Senado vio pola televisión, claro, como todos. Bueno, foi unha experiencia moi boa, porque, sabes, coñeces a política desde todos os ámbitos, a nivel local, despois a nivel estatal, na Cámara Alta, aquilo era totalmente diferente, non hai esa proximidade que hai agora no Concello, non hai... É máis unha posta en escena, que sí, que se defenden cousas, pero realmente non hai esa peligrosidade, non? Da que falábamos antes, non hai ese risco de... Eu creo que é máis complexo facelo na política local que realmente na nacional. Pero, bueno, aprendí moito, coñecín a moita xente, vin que as cousas non son moitas veces como se nos plantexan, hai acordos que se non se declararan ali mesmo no pleno, pois chegarían a ser acordos deste xeito nunca chegan. É dicir, que hai moitas cousas que temos en común polo que eu vi, fora de cámara, que moitas veces diante da cámara, non? Entón, eso, por un lado, é bo, pero por outro, dache pena, non? Que realmente as cousas, pois, ao final saian como sal. Como foi o cambio das aulas ao Senado? Quero dicir, o público xa é diferente. Bueno, a ver, os rapaces de secundaria tamén der que facer. O bo é que a mí me gusta moito o meu traballo. Bueno, moito. Eso é importante. Tanto que moitas veces voto de menos. Eu disfruto cando entro nun instituto, non? Non é a primeira vez que estou facendo outra cousa e vou a dar iso a clase. Me encantaría. Chego ao instituto e poño malí a falar con eles e tal, porque me gusta o meu traballo. De feito, as veces que entrei, desde que estive en política, retornei, porque recordo, despois do Senado, retornei, estaba destinada no Marqués de Sargadelos. Volvín ás aulas a dar clase e non pasou nada. O día seguinte eu cheguei como si fora ayer, non? Tamén hai 2 anos, cando deixei de ser xefa territorial de educación, pois tamén volvín ás aulas. Tampouco pasou nada, estive encantada durante un ano inteiro. Eu teño o meu destino no IS Marqués de Sargadelos, teño unha profesión que escollín eu, teño unha carreira, por sorte, que poiden facer porque quixen eu, e poiden a facer, moitos queren facela, non lles dan as notas, pero, bueno, neste caso, tamén foi complicado, porque cada cousa temos, a parte de estudiar, daquela, tiñamos que facer, non sei agora, tiñamos que ter o selectivo aprobado e, ademais, facer un examen de ingreso que daquela duraba 10 días, vamos, que non era... Xa, sí. Pero, bueno, eu tiña moi claro o que quería, e fixen o que poiden para alcanzalo, e, finalmente, a forza de constancia, traballo, esforzo, pois, ás veces as cousas chegan. Que che aportou a etapa como xefa territorial de Educación, Universidades, FP, e despois, anos máis tarde, xefa territorial de Mar? Bueno, eso, o da xefatura territorial, tú ves, entras, eres profesora, e ti ves como compañeira, porque eu nunca estivera nunha dirección, non? Os problemas que hai. É moito máis doado cando vais da baixo arriba. É dicir, eu coñecía perfectamente as necesidades que hai nun centro, eu coñecía perfectamente as necesidades que hai nas aulas, eu coñecía perfectamente as necesidades que ten a dirección do centro, neste caso, ou as peculiaridades que pode ter, non? Os pequenos. Entonces, bueno, pois eso dache unha idea do que unha vez que estás por riba e que xa tes contacto directo coas direccións xerais ou coa Secretaría Xeral Técnica ou co propio conselleiro, pois dache un valor engadido. É dicir, non é
falar do que non sabes, Claro. non, é do falar do que sabes, Do coñecemento, do que claro, viviches, deste coñecemento. de en primeira man do que xa, bueno, sofriches, porque moitas veces, claro, todos sofrimos nas propias aulas Exacto. as cousas, non? Entón, nese sentido, axudoume moito. E despois, claro, a xestión é diferente, non? Cando non coñeces, pois, podes falar moito, a veces falase demais, pero cando coñeces e tes que tomar decisións, despois, pois sempre é moito mellor ter o pleno coñecemento que facelo así, Porque sí. porque sí. E tiñas contacto co mundo do mar? Que opinión tes do sector? Bueno, o Viveiro é un Sí. concello que non pode vivir de espaldas ao mar. Viveiro é mar. Sí, sí. Eu sempre tive moi boa relación co Porto de Celeiro, con todas as súas xentes, coa cofradía de Celeiro, e con todos eles en xeral, non? Sempre, por unhas cousas ou por outras, eu xa cando era xefa territorial de educación, sempre me invitaban, participábamos, facíamos xornadas, de feito, o ciclo que hai a día de hoxe, de navegación e pesca do litoral no IES María Sarmiento foi xestionado cando eu estaba na xefatura territorial de educación. Eu mantivéramos varios encontros co sector, eles plantexáranme a demanda que había deste tipo de ciclo, teñan problema para atopar xente, non? Para os barcos. Entón, buscamos a fórmula a través da formación profesional pois impuxemos aí un ciclo guai que lles pode salvar. Pois sí. Sí. Bueno, fai escasos 3 meses tivo lugar a moción de censura na que fuche nomeada alcaldesa de Viveiro. Como foi a negociación? Como viviches ese momento? Bueno, a negociación foi longa, vale? Foi longa. Certo é que cando foron as eleccións, a pesar de que gañamos as eleccións, non foi suficiente, non tivemos maioría absoluta. Todo o que determinou a balanza nun sentido ou noutro foi o Grupo de Por Viveiro, non? Co Grupo de Por Viveiro, igual que co todo o resto da corporación, nós tivemos sempre moi boa relación. Teño que decir que desde o minuto 1 houbo sempre diálogo, houbo sempre consenso entre nós, nunca nos recriminamos nada, ni nos recriminamos a eles por facer o que fixeran, asumimos que era parte do xogo político, pois suman 3 para derrocar a un, é lícito, pasou, e eles decidiron. Estaba no súa man decidir e decidiron e apostaron polo Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. E non hai máis, asumimos, seguimos traballando, facendo oposición, ao mesmo tempo que intercambiábamos con eles opiniones de como se estaban a facer as cousas ou non. E, eu creo que fixemos unha boa labor no sentido de que lles fixemos ver que realmente o camiño non era ese, que non estaban, todo o que prometeran que non se estaba facendo nada, que realmente Viveiro iba a perder outros anos que eran imprescindibles para poder activarnos, porque canto máis tempo pasase, peor era a brecha. Entenderon, non? De feito, non tivemos que facer moito máis que esperar a que eles aos 2 anos pois non cumpliran o que dixeron. E realmente non cumpliron. A culpa non é do Partido Popular, a culpa é do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, que todo aquele acordo programático que fixaron o día antes ás tantas da noite para que o Partido Popular non gobernase en Viveiro, pois foron eles os culpables, ninguén máis. Non se pode mentir. Bueno, e contanos, como cambiou a túa vida dende que eres alcaldesa? Moito, sobre todo para a miña familia. Xa, imaginamos. Hai 3 meses que non cociño na casa. Hai 3 meses que enseña a miña filla, o meu home, pois ten que facer o que eu antes facía,
e non pregunto, pero que o máis curioso de todo é que eles tampouco preguntaron. Eles asumiron que teñen que facer o que teñen que facer, estáme permitindo a min e facilitándome que eu dispoña do tempo, porque entenden, non, que agora mesmo é un momento complicado, complexo, que hai que atender a todo o mundo. O principio sempre é moito máis Claro. difícil, non, porque non che chegan as horas do día, e desde o minuto 1 a mí non me preguntan absolutamente nada. Eu chego a casa e sempre teño algo que comer. É un gustazo tamén. Total. Espero que dure moito. Bueno, e que balance faz destes 3 meses desde a moción de censura? Que podes dicirnos? Bueno, para nós, como equipo de goberno, é un orgullo estar aquí, non? Eu sei que é duro, que estamos facendo un esforzo tremendo, porque teño dedicación exclusiva, eu e outro compañeiro, Vicente Vázquez, pero algún como o meu teniente alcalde, Martín, está ali ao pé do cañón ás 8 da mañá, despois sale pitando para o seu traballo, porque eles non teñen a dedicación, pero ás 8 estamos todos ali, e despois, cando remata o seu traballo, volve, pásase polo Concello, e polas tardes o mesmo, e así un tras outro. É dicir, que eu non teño nada máis que agradecer ese traballo, ese esforzo que están facendo todos para acompañarme, para apoiarme, porque aínda que eu son a que estou ali hora tras hora, recibindo, apurando, para que todo se poña en funcionamento canto antes, porque eu creo que o máis difícil de facer foi poñelo a andar. Agora, decía Martín, cando estamos chegando, que agora parece que empezamos a respirar, non? Porque xa asusta un pouco chegar no mes de marzo, non ter presupostos. Íbamos che preguntar eso, que como atopaches o Concello? Bueno, algún susto? O Concello, susto, sí, sustos vai nos sabendo, a diario aparecen sustos en forma de facturas, pero máis ou menos a situación xa a coñecíamos, porque levamos 2 anos facendo oposición, denunciando que xa ni sequera, bueno, os procedimentos incluso que facían, non eran os que a lei recomenda, fixémoslles recapacitar en máis dunha ocasión que isto non era o camiño, que había que buscar a senda da normalidade, non? E da regularidade, xa por non decir outra cousa. Bueno, sabíamos que había débedas, sabíamos que hai moitas cuestións por aí todavía que tramitar, porque estaban olvidadas, como o tema do pexón, ou a demostración clara e evidente do que nos pasou tan pronto chegamos, que era algo que incluso falecera unha señora, non me canso de repetilo, como foi a obra de Xunqueira. Había que facer as expropiacións. É unha obra que está cofinanciada entre a Xunta de Galicia, a Diputación e o Concello, e a Xunta pon 600 e pico mil euros dos 700 e pico mil, e resulta que non estaban feitas as expropiacións, que era o único que tiña que facer o Concello. Chegamos no mes de marzo, preguntamos pola obra, e no plazo dun mes estaban feitas as expropiacións. Pero tuvos que facer este goberno do Partido Popular, que xa en novembro, pois eles tiñan un requerimento de Augas de Galicia para facer o que non estaban facendo, pero resulta que non vale un requerimento, non entenden que un requerimento é para que fagas algo que non fixeches, sino que, según eles, teña que facer o segundo, e non nos avisaron, e non nos volveron a avisar, non entendemos moi ben. Bueno, igual é que todo o que está a pasar é porque non entendían como se facían as cousas ou como deberían de facerse, e, por suposto, unha irresponsabilidade total, siquera en asumir culpas, porque realmente os culpables eran eles. Bueno, e como está a ser o proceso para aprobar os novos presupostos? Ben, estamos aí. Bueno. Estamos xa. Ben, eso é importante, sí, é importante. Estamos consensuando cos grupos, con algún dos grupos, e bueno, eu creo que próximamente xa os poderemos levar, e a ver si chegamos ao próximo pleno de julio,
para leválo. Esperemos. Bueno, con calma. E, bueno, a colación co que decías antes, cando falabas do teu equipo, é unha base fundamental para o goberno que estades a formar e para os proxectos durante estes 2 anos. Eles están igualmente implicados como a ti? A ver, o máis implicado de todos é o que está comigo, claro que ten dedicación exclusiva. Sí. Por este orden que está ali horas e horas. E, por suposto, o meu tenente alcalde, que é Martín, que, como vos decía, o que ven pola mañá, volve pola tarde, etcétera, etcétera. E que non para, está comigo acompañándome sempre. E o resto, certo é que tamén teñen menos disponibilidade, porque polas características dos seus traballos a un permítelles sair a determinadas horas, outros non, outros traballan mañá e tarde, claro, a ver, é máis complicado, non? Pero todos están a facer un esforzo tremendo para, bueno, pues colaborar. Sí, sempre falabas da importancia do traballo en equipo, é un exemplo, non? Sí. Eu, bueno, para iso eu creo que son unha boa xefa, eso non teria que decir eu, terían que decir eles. Se preguntaremos por aí. Sí, exacto, teredes que preguntarles a eles, pero o que non vou exixir é alguén que se meteu nunha lista, e que ten o seu propio traballo. Son a primeira que lles dixen desde o minuto 1 que nunca deberían de deixar o seu traballo para vivir da política, porque a política hoxe está e mañá non está, pero o traballo é o modus vivendi de cada un. Eu recoméndolles que conserven os seus traballos, porque a día de hoxe é un dos bens máis preciados xunto coa saúde. Tuvemos anteriormente algún invitado que decía que o tempo en política tiña que estar establecido, non se pode estar eternamente. Que opinas sobre eso? Pois opino que sí, eu opino, teño esa opinión, sí. Eu creo que vaise demostrando, non? Claro. Realmente vaise demostrando, porque unha que cando chegas, entre que te pos, que faz, que isto, que outro, ben, a segunda legislatura, ao millor, porque che dá tempo, porque ás veces non che dá tempo, a min en 2 anos pouco tempo me vai a dar, non? Pero polo menos para iniciar todo o que nós pretendemos, o que xa temos comprometido nese acordo e tal, sí, evidentemente que nos pode dar, pero claro, eu non me canso de repetir que eu non son a Virxen de Lourdes, entón executar en 2 anos o que non sei que executou en 22, pois está complicado, non? Está complicado, sería mentir, eu non quero mentir, pero sí que hai que poñer, se non pos as cousas a andar, nunca chegan a ser. Xa. Bueno, é que nestes 2 anos hai algún proxecto que queiras destacar, porque quizá en Viveiro hai algúns espazos que non están del todo aproveitados. Aproveitados en que sentido? Por exemplo, agora estades traballando na Plaza de Abastos, se non me equivoco. Sí. Bueno, estamos traballando en varios proxectos ao mesmo tempo, non? A Plaza de Abastos é algo que desde o minuto 1 que nos estivemos de concelleiros, creo que fixéramos unha moción, se non recordo mal, porque creemos que é un punto moi importante, non? Viveiro, aparte de ser mar, de ser un porto de mar, de vivir do mar, ten un bo comercio. Entón, o comercio, máis o comercio de proximidade, hai que revitalizar esos mercados, hai que revitalizar o Plaza de Abastos, porque era, aparte que é algo tradicional, non? Pois tamén é algo que creo que é a forma para mostrar o noso produto. Exacto, poñer un pouco en valor o produto local. Exacto, entón, como a única maneira que temos de presumir do noso produto local é de enseñalo, non? E cunha praza tan bonita, ademais. Exactamente. Pois creemos que ese é un obxectivo do noso goberno, tratar de revitalizala. Ontes mesmo tivemos unha reunión cos praceiros, temos aí unha subvención da Xunta de Galicia para facer o proxecto, a ver se o ano próximo podemos e nos animamos xa a facer a rehabilitación da plaza, pero claro, temos que enchela, entón temos que mimar, temos que falar con eles, consensuar que tipo de praza queremos entre todos, e por suposto que, bueno, ese é un dos obxectivos, a parte de moitos. Sí. E, bueno, indo a un tema un pouco máis incómodo,
Fai unhas semanas tuvestes a vosa primeira crisis de goberno co vertido de purín no río Landro. Como xestionástedes? Foi un fin de semana intenso. Con traballo, coordinación e colaboración. Colaboración, en principio, bueno, o traballo inxente da propia adxudicataria que temos, que é Viacua, a empresa Viacua. Foi impresionante o despliegue, a prontitude coa que traballou, como se adiantou as necesidades o que tiñamos que pedir, e, por suposto, eu acompañeino desde o minuto 1 hasta que se foron todos despois do fin de semana. Porque unha cousa é o traballo, que eles son os técnicos, eles son os que saben, eu non diferencio, sei que é unha mangueira así, pero non sei que manguito había que poñer. Claro, a ver, é que non vas a ver de todo. Os técnicos son os que sabían, eu estaba ali como política para chamar as portas de quen fora necesario para que chegaran o despliegue que chegou, e chegou. Estaban todos ali, estaba a Xega, Emerxencias de Galicia, cos cambios cisternas, Medio Rural, a Garda Civil, o Seprona, Protección Civil, Medio Ambiente, estivemos sempre acompañados, a Policía Local, en todo momento, e sempre coordinados entre eles para que Viveiro non deixara de ter auga. Moi importante, porque ademais, sobre todo a hostelería, que no día a día utiliza moito a auga, tivo que ser un fin de semana bastante complicado. Bueno, para todo o mundo, claro. Exacto, sí. Bueno, foi para todo o mundo, o que pasa que, bueno, foi un mal menor dentro do que cabe, sí, porque que poido haber sido moito peor, porque a empresa capta a auga do río Landro directamente a primeira hora da mañá. E os sensores, bueno, as sondas alertaron do purín ás 3 menos 5 da tarde. Tiñamos os depósitos cheos. Claro. Se non chegamos a ter os depósitos cheos, que foi a auga que utilizamos durante o día, sí. Claro. En principio estaba determinada, eles mediron os depósitos para 36 horas, claro, a xente empezouse a asustar porque non sabemos o daño que fan moitas veces estes audios, non sei como se chaman, que andan por aí pululando para alertar a xente de que se iba a quedar sin auga. A xente en principio fixo o que non debería de facer, que é acopio de auga. Claro. Sin darse de conta que era peor, non? Porque nós estábamos dicindo que tiñamos auga garantía, pero claro, se te pos a regar o xardín e a encher a bañeira, evidentemente o que temos vai a menos, non? Claro. Por iso pedimos desde un principio uso responsable. Bueno, conseguimos manter ese abastecemento durante toda a fin de semana, eso sí, por prevención, fixamos un bando para determinar que a xente non consumira auga directamente do grifo, nin tampouco cociñara con ela, pero por prevención. Bueno, por derivada, xa que, claro, os ríos desembocan no mar e nós temos unhas praias maravillosas, pois a máis próxima, que era de Covas, Seiramar e Celeiro, pois tamén por precaución, pois que prohibila o baño, non? Ata que as analíticas finalmente pois deron ben, fixemos analíticas durante toda a semana, ata que garantizamos exactamente que non había problema ningún, nin había resto algún, pois entón foi cando abrimos. Bueno, e volvendo un pouco ao tema do Concello e dos proxectos, hai algo que penses que che gustaría deixar encamiñado, polo menos neste mandato, que creas que é difícil, pero polo menos deixalo encamiñado? Encamiñado estamos encamiñando xa de todo, desde o plan xeral, que estamos a piques de envialo xa unha proposta de memoria ambiental. Eso xa é un avance, é importantísimo. Despois, bueno, viranos de volta, evidentemente, porque te cometerá moitos pecados, bueno, pero é importante que empecemos a activalo xa.
senón, pois seguiremos no que estamos dende o ano 2011, que foi a aprobación inicial, pero non podemos esperar máis, porque realmente é algo que nos está atando, nos está comprometendo. Non podemos desenrolar nin neste caso, non temos asentamento de empresas, porque non dispoñemos de terreo, non podemos facer ou construir ou aumentar unha planta, unha vivenda, non podemos abrir algunhas calles nin ampliar as existentes. Hasta ese punto nos ten así maniatado a normativa provisional, non? Entón, o plan xeral é moi importante. E despois as vías como a de alta, a variante, a famosa variante, non? Eu quero que se faga siquera o proxecto, a licitación da variante antes de que remate este mandato. Evidentemente, tola non son, e sei, porque así vai no acordo, que é imposible en 2 anos construir e ejecutar a variante de Viveiro. Pero eu sí que vou empezar e vou traballar para que se faga o que hai que facer antes de ejecutar a variante, que ata agora non se fixo. Moi bons proxectos para estes 2 anos, polo menos. E, bueno, cambiando un pouco de tema... Faltame un importante, un importante, que sí que é certo que é o noso proxecto estrela, porque eu creo que o modelo de cidade de Viveiro, é o que a xente cando chega, tes un casco histórico magnífico, tes unha fachada, un paseo de fachada impresionante, penso que está un pouco deteriorado. E sí que é certo que no noso proxecto como ciudad, queremos ter ese muelle, o Peirao Vello, rexenerado, con paseo marítimo, e rexenerar tamén a zona onde está a estación de autobuses, e onde está o famoso casino que está en ruínas, e ter un porto deportivo como o que temos, ampliálo, e darlle máis servicios, porque ben o merecen, porque é un turismo que nós necesitamos como vila costeira que somos, eso enlazado co Porto de Celeiro, que é a nosa joia do que vivimos durante moitos anos, un dos portos máis importantes do norte, pois creo que é un proxecto que a 2 anos é bastante ambicioso. Sí. Bueno, cambiando un pouco de tema, volvendo ao tema do turismo, o Resu, que non só é unha potencia turística, que implica para unha cidade como Viveiro en outros aspectos? O Resu, que esteña o Resu en Viveiro, a mí se me din isto hai 30 anos, non o creería, non? É un festival que nos dá unha proxección internacional, pero que o que ven a Viveiro, coa excusa do Resu, leva moito máis que música. Leva o coñecemento dun pobo, dunha gastronomía, dunha cultura, dunhas xentes, que además estos veñen de ano en ano, e xa algúns xa os coñecemos. Eso che íbamos a decir, que a xente adoita a repetir. Eles levan unha idea de cidade, vale? Ten un espacio privilexiado, é que algún pregunta, si se vai ao Resu? Non se vai ir ao Resu, como se vai ir ao Resu? Se non vai encontrar un sitio como Viveiro. No. Además, esa esencia de que é feito aquí, por xente de aquí. Esa comodidade, de que Viveiro convértese como nun gran camping, no que todo está conectado, porque non limito única exclusivamente a Lavandeiras, que é onde está ubicado o festival, sino que está todo interconectado. Cando chega a gran marea negra, Viveiro tiñes de festival, de música e de xente que temos que decir que dende o minuto 1 sempre foron moi respetuosos, moi agradables, non temos nada malo, todo o contrario, nada máis que estar agradecidos, non? E despois, cando se van, pois levan esa idea que estou dicindo, non? De vila bonita, de vila con cultura, de vila con... Rica, además, que se come ben. Sí. Con festa, música,
Bueno, que además xa son 20 anos do Resu, é o 20 aniversario, non? O 20 aniversario. Xa forma parte da identidade de Viveiro, creo, Por iso, como é unha tradición máis, Sí. Sí, sí. non se pode escapar. Unha das grandes datas do calendario. Pois sí. Sí, sí, pero a todos os niveis, eu creo xa, porque... Bueno, e como te ves de aquí a 10 anos? Máis bella. Pero como alcaldesa? Ou como profe. Como alcaldesa, como profe, si me preguntas eso, me encantaría ser alcaldesa e profe. Ah, bueno. Porque eso me permitiría eso, facer, como vos decía antes, encántome o meu traballo. Xa. Sí. Pero sei que, bueno, Viveiro é un concello grande que require todo o tempo que lle dediques e máis, non? Pero seña dunha maneira ou da outra, eu serei feliz. En 2035 teremos variante. Espero que sí. Espero que sí. E antes tamén. Bueno, e como definirías agora mesmo un pouco a situación co anterior goberno? A situación en que sentido? A relación, perdón. A relación? Sí. No, a relación é boa. Sí, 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 vamos, sobre todo co María, que era a esa alcaldesa, co Partido Socialista, con Suso, nós non temos ningún problema. Ningún problema. Bueno, ben, importante tamén. Sí, sí. E que fas cando necesitas desconectar? Ademais de pintar. Xogo pádel. Ole, Bueno. moi ben. Ou tiro po monte. Fas deporte, entonces? Sí. Bueno, como debe ser. E un día en verán en Viveiro, que dis? Vou pa praia, vou po monte, que escolles? A ver, se Sí. me pos a escoller, un día en verán, Un día perfecto de verán un en día Viveiro, perfecto de quero verán, dicir. playa. Porque o monte podelo disfrutar durante Tamén todo o se ano. chove, non pasa nada. Claro, se tiro pa o Penedo do Galo, pois, bueno, pois se aí fai un día de playa impresionante, evidentemente, pois vou pa a praia. Pero, tanto unha cousa como outra, é unha gozada chegar ao Monte de San Roque ou chegar ao Penedo do Galo e disfrutar e ter aos teus pés Todo o máis grande, Exacto. que é a vila que te veu nacer. E como é un día perfecto para ti? Como empezas ben un día? Traballando. Sí. Para mí é unha sorte xa levantarme e ter un traballo. Sí. E ter a miña xente que vai a cada un onde teña que ir, un ao instituto, outro que vai traballar, e outra que esteña estudiando, que mañá gradúase Na carreira xa? a carreira xa. E que estudou? Formación do profesorado por música. Ahora Mira. chamase así, non? Sí, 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 sí. Mira, toca algún instrumento en... Guitarra. Ah, mira, que Foi bonita aquí ao guitarra. conservatorio. Mira. Tamén ben artística. Sí, ben sí, artística. totalmente, sí, eh? sí, ben artística. E o teu fillo tamén ten ben artística? Non, futbolera. Ah, bueno. Bueno, non está Deportista, mal. oye. Sí, sí, futbolera. E todo tipo de futbolera. creatividades por aí. Ten pinta de periodista deportivo. Ai, mira, Bueno, oye. o mellor o fichamos. Sí, sí, eu creo que Ten sí, pinta eh? de periodista deportivo. Coñece o que o que non se escribe. Bueno, é un mundo moi bonito demais, eu creo. Sí, sí, sí. Bueno, e tes algún hobby ou algunha rutina, algo que non perdoes, é dicir, aparte de expresarte artísticamente, algo máis que digas ti, no, isto tampouco perdono. Tomar un café con unha amiga. As amistades, non? Un pouco. Son moi importantes tamén conservalas. Igual que hai que rodearse dun bo equipo no traballo, tamén na É vida. tan importante como Sí. agora acabamos vimos de comer, ao lado estaba un grupo de profesores dun instituto de Ribadeo. Algunha foi compañeira mía. Algunha e algún. E tú sabes o que é despois de anos Un gustazo. que te encontras, que falas e que se acordan de ti? Que gusto, sí. Pois iso é o máis importante. Sí. Bueno, pois agora imos comenzar coa ronda rápida, non? Nada, contesta o primeiro que se che veña á cabeza. Empezas tú, tía. Fáciles. Empezamos Sí. fácil. Vale, vamos a ver que sai. Praia ou montaña? Praia, Que é para ti a felicidade? o día a día. E cal sería o título dunha película sobre a túa vida? Agora mesmo, aterriza como puedes. Bon nome.
Sí. Bueno, esta máis ou menos xa sabemos a resposta. Se non foses política, a que te dedicarías? A miña profesión, que é profesora de secundaria. E tes algunha profesión frustrada? Ninguna. No. Sempre quixeches ser profe. Sí. Jolín, que ben. Nin astronauta, nin nada. Non, nin azafata, Nada, porque non nada. daba a talla. Non, son moi consciente das miñas posibilidades. Bueno, é importante eso. Sí, bueno. Un libro que recomendes. El nombre de la rosa. Non lo conozco. Poderías ter unha parella de esquerdas? Tranquilamente. Sí. Non habería aí ningún rifirrafe a hora de Se comer. non falamos de política. Unha serie que para desconectar. CSI, Bueno, ben. Viveiro en verán ou en inverno? todo ano. Monarquía ou república? Monarquía. María Loureiro ou Miriam Bermúdez? María Loureiro. E eso? Non nos contas? Non nos queremos. Bueno, se puideses ter un superpoder, cal sería? Eliminar dun plumazo os impresentables. Tomamos nota. Sí. Feijóo ou Ayuso? Feijóo. Unha lección de vida ou momento que che fixo aprender? Unha lección de vida Ou algún momento que che fixo aprender? cando te falta alguén. Quen crees que será o próximo presidenta do goberno? De España, Feijóo. A última persoa que lle deches un bico? Oxe, Sí. que tipo de bico? Bueno, o que tú nos queiras contar. Ti queiras? De saúdo, Sí. pois as miñas compañeiras, excompañeiras que estaban do Profesora. instituto. Bueno, a nosa aquí o entrar a saludar. Bueno, é non verdade, sei. é verdade. sí. Sí, non sei cal foi a última, pero Sí, sí, sí. Non, non nos vamos pelexar, non pasa nada. Exacto. Con quen te sentarías encantadísima da vida a tomar un café? Con calquera que me respete e que me queira escoitar. Un recuncho de Viveiro ao que sempre volves. Son moitos, son moitos, pero gústame San Roque. Moi bonito. Moi bonito. Un dos mellores puntos de Viveiro, baixo o meu punto de vista. Un político da Mariña co que te irías de cañas. De cañas. Con moitos. Pero se tiveres que elegir? Si tiver que elixir, é que non teño para eso. Eu vou con calquera. É un político en general, sin ser da Calquera. Mariña. Sin ser da Mariña, Que che gustaría decir, coñecelo, por exemplo? que non coñeza para coñecelo. A Pedro Sánchez. Bueno, interesante. Que lle dirías? Preguntaríalle moitas cousas. Si nos queres dar a túa opinión sobre o panorama actual. Prefiero non darla. Perfecto. Vale. Último concerto ao que fuches? O Resurrection Fest. Como boa viveirense. Claro. Que consello lle darías á Mariña de 18 anos? Que fixera o que fixo. Moi bien. Moi ben, moi ben. Moi Sí. ben. Bueno, en que momento, así facendo un pouco guiño ao podcast, en que momento te quedarías aquí e agora? Da miña vida, Exacto. cando empecéi na política, porque tiña moita máis ilusión todavía da que teño a día de hoxe. Os comenzos sempre son de outra maneira, non? Dá máis ilusión, quizás. Exactamente. Tes moita máis ilusión, moitos máis anos por diante. Eu agora xa teño os meus, xa sei que a vida, ademais, como vos dixen, eu entendo que a política non pode ser de por vida, sino que debería de ter o tempo tasado, e precisamente como eu penso iso, non penso vivir da política aínda que teña 80, aínda que tivera a oportunidade de ser alcaldesa, non? Cada cousa ao seu tempo. Claro, eu non teño 25. Daquela tiño, pero agora non. Todo en a vida, en política. Sí, moitos anos. Pois moi ben. Hasta aquí, Mariña, estamos encantadas de haberte tido hoxe aquí. Sí. Con que vamos decorar esta estantería? A ver que nos trouxeches. A ver, hai que presumir. Oi, la bolsa. Hai que Ai, presumir. ai, a bolsa. Pon aí hai que pastelería, presumir. vai nos gustar fijo. Me parece a Viveiro mí. ten moitas cousas boas.
Sí. pero entre elas os doces. A tarta de Viveiro, que é unha tarta de amendo, e unhas pedras que tamén son de amendoa, que son as pedras de San Roque, moi típicas tamén ali, pero sobre todo a tarta de amendo. Eu quero que a probedes, que a disfrutedes, e, bueno, que viñades a Viveiro, e tamén a disfrutaremos ali. Claro que sí. Conta con eso. Sí, sí. A ver. Así que, aí temos... Bueno, ves cargada. Sí, Dios Veño mío. cargada, unha tartiña... Moitas gracias. Caramba, como pesa. Aí tedes as Madre de pedriñas Dios. de San Roque. A ver, terémolas que abrir para Sí, que se vexa abrimos como esta son. tamén. Mira, rompe todo. Aí. Bueno, que boa pinta. Estou agora mesmo como un neno pequeno, abrindo un... A ver. Wow. Aí, Guau, isto para o café? a colineta. Isto non vai durar moito, me parece a mí. No, creo que non. Vaya pinta. Sí. Gracias, Mariña. Bueno, A pois vos. moitísimas gracias por acercarte ao sofá de aquí e agora, pola túa xenerosidade, encantadas de recibirte. Cando queirades. Moitas gracias a vos. Gracias.